O 3 de decembro é o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Dende a Universidade da Coruña, queremos unirnos ao lema da ONU, Unidade en acción para rescatar e acadar os ODS para, con e polas persoas con discapacidade. Queremos poñer en valor estes 6. Saúde e benestar, dous indicadores de calidade de vida fundamentais. Na UDC, queremos que sintas ese benestar e que o teu alento no camiño universitario sempre reciba o oxíxeno que precisa para seguir adiante. Educación de calidade. Unha educación realmente inclusiva implica que poidas explorar a aprendizaxe dende un deseño accesible e que tanto o contido como a metodoloxía e a avaliación responda sempre ao que procuras. Traballo decente e crecemento económico. Os estudos universitarios abren portas ao futuro laboral. Por iso, queremos que imagines ese futuro sen barreiras e que te arrisques cada día a crer nas túas posibilidades laborais e de emprendemento. Reducción das desigualdades. Queremos para ti un entorno universitario participativo, onde poidas compartir as túas inquedanzas e proxectos e que te sintas libre de crear a túa propia identidade e a mostres sen medo. Cidades e comunidades sostibles e accesibles, engadimos, para que poidas comunicarte sen atrancos e barreiras. E a mobilidade tampouco sexa un impedimento para a consecución dos teus soños e metas. Por último, pero non menos importante, alianzas para acadar os obxectivos. Porque só o conseguiremos en comunidade. Porque o futuro só é posible se o pensamos para todas as persoas. Un mundo que sintamos noso e compartido. Unidade de Atención á Diversidade, Universidade da Coruña. Estamos para ti.